Vivimos un olor a solpor que se xunta coas gañas de que xurda. Confésolles que despois de tantos anos de trayectoria profesional iniciada a finais do 65, traballei, teño a desagradable impresión de que nos queren meter de novo na cova de Rei Cintolo, que nos queren levar aquel e da dignidade. Señores do Goberno, deputadas e diputados do Partido Popular, non nos gusta a flotia. Rematado o debate, procede. Presentes 74 máis o voto delegado. Por favor. Servicio da Cámara. Vostedes invitados do Parlamento, como comisión promotora, eu lle prego, por favor, que nos deixen facer a votación. Porque ese é o que vale. O resultado é 74 máis 1, que é un voto delegado, afirmativamente 35 e en contra 40. Por lo tanto, queda rexeitada esta toma en consideración. E continuamos co orden do día, que é o punto... Lo que es el